Sabes calcular o punto de equilibrio e para que che sirve isto no teu proxecto? Explícocho. Simplemente tes que facer un listado de todos os cartos que che vayan a salir do bolsillo e a partir de aí clasificalos. O diñeiro que che vai a salir do bolsillo antes de iniciar a túa actividade vamoslle chamar inversión inicial. O resto vamoslle chamar costes. Pero vamos a clasificar estos costes entre variables e fixos. Os costes variables son aqueles que dependen de si vendes ou si produces. Si ese coste nace porque fixeche unha venta ou nace porque estás facendo produción, vamoslle chamar custo variable. E se non é así, vamoslle chamar custo fixo. O seguinte que temos que facer é sumar os nosos custos variables e os custos fixos. O que facemos agora é saber que temos que cubrir esos custos que temos e además temos que xerar un beneficio. Iguala esos costes aos ingresos para ter beneficio cero e ver cales son os ingresos que tes que xerar para ser sostible. Agora pregúntate, tes a capacidade comercial de vender esa cantidade? Tes a capacidade técnica de facelo? Si queres saber máis, consulta a nosa web Comunidades Rurais Sostibles e aprende máis de emprendemento.